octavo que se mostra inclúe os cinco tipos que pertencen á chamada primeira declinación grega. Os tres primeiros tipos, que corresponden ás tres primeiras columnas, son nomes femininos, mentres que as dúas últimas columnas representan nomes masculinos, que son moito menos frecuentes que os femeninos. Empezando cos nomes femeninos, a primeira columna denomínase declinación en alfa pura. Os nomes que pertencen a esta declinación levan un alfa ao longo de todo o seu singular. Normalmente van precedidos de ρ, epsilon ou iota. Neste exemplo, vai precedido de ρ. E teñen nominativo acabado en alfa e o xenitivo acabado en as. Aproveito para lembrarvos que os sustantivos nos vocabularios e dicionarios enúncianse polo nominativo e xenitivo singular, o que nos permite distinguir a que declinación concreta pertence esa palabra. Así, cando no dicionario vexades un nome cuxo nominativo acaba en alfa e o seu xenitivo acaba en as, quererá decir que ese nome declínase pola declinación en alfa pura. A seguinte subdivisión da primeira declinación chámase declinación en eta, con nominativo acabado en eta e un xenitivo acabado en es. O seguinte tipo de feminino da primeira é a denominada alfa mixta ou alfa impura. Chámase así porque no singular levan unha mestura de terminacións en alfa e eta. Así, por exemplo, en nominativo, vocativo e acusativo singular acaba en alfa e o xenitivo de ativo acaban en eta. Respecto aos nomes masculinos, temos dous tipos. Aqueles cuxo nominativo acaba en as, con xenitivo en u, e aqueles con nominativo que acaba en es, con xenitivo tamén en u. Respecto ao plural, hai que lembrar que todos presentan as mesmas desinencias. Non existen variación alguna por tipo de primeira ou por xénero.